A presión sobre a industria téxtil era cada vez maior. As blogueiras reclamaban máis moda a mellor prezo. Tedes que facer unha copia do modeliño que levou Emma Pedreira aos Oscars. As influencers exixían máis variedade e inmediatez. Tedes que facer máis modeliños. Estamos a mércores e non teño nada novo que poñer o resto da semana. As activistas demandaban mellores condicións para a man de obra. Salarios dignos na nosa moda. Salarios dignos na nosa moda. Salarios dignos na nosa moda. Neste contexto, produciuse a tráxica morte da administradora única e directora executiva da multinacional téxtil Flinfitex e de Michiña, a gata que sempre a cariñaba cando urdía un plan malvado. Un suceso terrible, fatal, un misterio misterioso. Un misterio misterioso feito á miña medida. A ver, blogueira, influencer e activista pase, pero tamén inspectora xefa de policía. Sí, claro. Pono no manual de inspectora xefa de policía, sección 19ª, compatibilidades e incompatibilidades do cargo de inspectora xefa de policía, páxinas 22 a 23. Unha blogueira, influencer, activista pode ser tamén unha inspectora xefa de policía. Convocounos a unha reunión. Non era o habitual, pero tiñamos curiosidade. Dixo que tiñamos que afrontar os novos retos do mercado dunha maneira conxunta. Non era o habitual, ela era máis ben individualista, ou á súa maneira, ou non había maneira. Pois daquela marcho e levo o meu balón. Ala! Pensei que por fin admitiría que lle estaba ganando a partida, e iso non o ía perder por nada do mundo. Que curioso. Dous vasos e tres persoas. O dos vasos pareciume raro, pero pensei que mercara seis e lle foran rompendo. Ela era moi agarrada. Un bolígrafo azul. E unha gata. Non podo co da gata. Non é profesional. Tiven que encherme antihistamínicos. Améndoas. A ver, houbo un momento no que sinalou a porta e berrou: "Unha vaca voando!" nota? Ai, non sei. Nós chamamos ao 112 de inmediato. Todo parece indicar que a administradora única e directora executiva da multinacional textil Flimfitex convidou ás outras dúas magnates da moda a unha reunión nas alturas. Serve auga ás dúas convidadas. Un momento. Ela tamén tiña un vaso. Había tres vasos. Definitivamente tiña que haber tres vasos. Unha delas... A de Pango. Non, a de Primark. Non, teñen que estar compinchadas. Si, as dúas. Unha distrae a de Flimfitex e a outra envelena a auga. Ao longo da conversa bebe un pouco de auga e morre sen remedio. Elas son as asasinas. E por que botamos veleno nos nosos vasos? Para asegurar, muller, co desconfiada que era. Exacto. E a gata? Ela é alérxica e tíñalle moita manía. Ah, claro. Como que ah, claro? Eu non matei gata ningunha, iso que quede ben claro. Ademais, está o do bolígrafo. Si, teñen razón. Demasiados cabos soltos. Oh, eso de aí parece unha cámara. Si, isto parece unha cámara. Isto é economía pura. Un tercio do mercado é menos que o mercado enteiro. E eu quería o mercado enteiro. O plan A era mercar os outros dous tercios. O plan B era Era o arsénico. Elas decidían. Tiña que distraelas para botarlles o veleno. Si, podía envelenar a auga, pero non quería correr o risco de que me dese a sede, de que a Michiña lle dese a sede, ou de que elas aceptasen o trato e lles dese a sede. Por iso mesmo puxen só dous vasos. Minimizar riscos chámase. Unha vaca voando! Berrei. Foi o único que se me ocorreu. Funcionou. O bolinón. Que puta manía tes de lamer todo canto cae ao chan, filla. En fin, non me podo enfadar con elas. Eu faría o mesmo. Vale, eu queríalles facer o mesmo. Como estamos? Morrín non? Pois ala, no pecado levo a penitencia. É que nin morta me deixan tranquila, de verdade. A que si, michiña? Ti si que me entendes.